Noia prepárase xa para a celebración das festas patronais do San Bartolomeu. Os festexos desenvolveránse do 23 ao 27 de agosto. 4 días de xoldre e diversión con actividades do máis variado, destacando por riba de todo as actuacións musicais, cos concertos no Tapal de Budiño, Soralla, Azúcar Moreno ou Roi Casal. Este ano decidiu apostarse forte tamén por dous espectáculos de dúas das bandas tributos máis recoñecidas a nivel mundial, como son Dire Straits e Michael Jackson. Mércores temos un dos mellores tributos de España de Dire Straits, de Great Songs, Song of Dire Straits. 13 músicos encima dun escenario, con unha posta en escena impresionante, que un pecha os ollos e parece que realmente está escoitando a Dire Straits, non? Xa fai anos, moitos anos, estuveran na Alameda de Noia deixando un bo sabor de boca. Conseguimos traer o que é o mellor imitador do mundo de Michael Jackson, unha banda de bailaríns, cunha banda de música con metales, con moitísimos músicos encima do escenario. Foi por votación popular, digamos que Michael Legend, como se chama esta banda, pois foi votada polos propios fans como o mellor imitador do mundo, non? O edil de Cultura desvelou tamén o nome do pregoeiro, neste caso pregoeira. Será a escultora local Soledad Penalta. Artista recoñecidísima de Noia e que sempre, ten moitísimos xestos tanto co Departamento de Cultura como o seu pueblo, non? Que está super orgullosa. Será ás 13:30 no balcón do Concello e, creo que máis que merecido a toda unha traxectoria e moita que lle quede para Soledad Penalta. Como é costume, as tradicionais verbenas na Alameda non faltarán, coas mellores orquestras de Galicia, entre as que se atopa, como non podía ser doutro xeito, a propia París. Tamén se celebrarán numerosas actividades para os rapaces, co concerto de Uxía Lambone a Banda Molona, xogos e hinchables, ou a Festa da Escuma, sen esquecer tampouco a Festa da Empanada. Que sempre intentamos meter algo gastronómico dentro das festas, e xa a tradicional Festa da Empanada, que se fai xa de fai moitísimos anos, con ese concurso tamén, e que dende fai moitos anos nos cedemos ao Club de Fútbol Noia, sempre que cumplan, lóxicamente, con os requisitos e unhas garantías de Festa da Empanada, feita por panadeiros de aquí, pero, que a xestión a leven eles e que en ese caso poidan recaudar fondos que valga a pena, non?